As previsións de visitantes para este verán no Grove son moi altas, o que supón unhas boas expectativas de traballo para os negocios locais. Aínda así, dende a Asociación de Empresarios do Grove mostran o seu malestar coa xestión que o Concello fai nesta área. A última situación que molestou a Engroves foi a da creación dunha nova ordenanza de terrazas sen contar coa súa opinión. A entidade que representa os hostaleiros do Grove debe de saber, polo menos, que hai esa intención, que se está modificando, ou como xa dixo que está preparada a nova normativa de terrazas. E nin sequera se nos convocou, a lo menos a entidade, digamos, global, si aos nosos socios e si aos nosos directivos de maneira individual, entonces coñecemento temos. Dende Engroves mostran o seu malestar por non ser consultados nin informados da creación desta ordenanza, pero unha vez explicada aos empresarios convocados na reunión entenden as novas medidas. Que van a cambiar os horarios, van a cambiar unha serie de cuestións importantes que lles afectan aos hostaleiros. Tamén é verdad que a reunión foi bastante boa, en xeral, quero decir, non se aplicará hasta o ano que ven porque non entrará en vigor. A marxe desta polémica, dende Engroves critican con dureza a xestión que se fai do turismo na vila. Piden a contratación dun técnico que libere de responsabilidades ao alcalde e traballe directamente co sector. Chega o verán, esperemos que sea bo, haya unha boa atención e se traballe pois como hasta ahora ou incluso mellor. Pero é verdad que son moitos meses nos que todos os sectores se ven moi afectados, tanto o comercio como a hostelería, entonces nós tratamos de facer accións e queremos que haxa tamén por parte do Concello unha colaboración, un apoio e unha programación. Esta falta de comunicación, segundo sinalan, vese clara coa Festa do Marisco, xa que están ao tanto de que se celebrará, pero descoñecen por completo como será a súa organización. É verdad que estamos en xuño, normalmente, si teñen que, pues mirar o das carpas, mirar o dos puestos, o do personal. Supoño e espero que ese tipo de xestións a nivel, digamos, privada do propio Concello estarán as levando a cabo, pero non temos información de nada máis. A ver, hai o Consello Local de Turismo que, como mínimo, se se convocara, polo menos nos podían explicar aos representantes do mesmo como van as xestións ou o que está pasando. Por último, tamén critican que estea pechada a Oficina de Turismo, un punto clave para informar aos visitantes. Consideran que esta situación é impropia dun concello recoñecido como de excelencia turística.